Un día fixen unha canción na que eu podía voar. Podía viaxar no tempo e grandes probas superar. Unha canción chegou a mí, tiña poderes de rayos X. Podía lerche os sentimentos pra facerte ben feliz. Que fixaxe, Iago? Explícanos. Un programa. Cal é o teu logo de radio? Explícanos o teu logo. Un regalo no bar. E que é iso do medio? Mira, hai un... É un salón de música. Rabuñoso vai a levar al radio pa dentro de casa, porque está chovendo. Ah, entón non se pode poñer a radio fora? Ah, vale. Mira, por el otro lado, mira. Por dos lados. E se é o lobo? E se é o lobo, invitámoslo a entrar, non señades descorteses. Home. Un payaso asesino. Sen saber nin comezar, procurando notas soltas e letriñas de vagar. A música saiu de dentro e a letra inventei, utilizando o pensamento. Mira, tío, que atopei. Unha pedra fixen pan, coñecín, sete meigas. Era manteiga e as estrelas eran sal. E comemos o mundo e bebemos o río. Despois dormimos ben quentiños, protexéndonos do frío. Cara ao norte, cara ao sur, comigo podes contar. Engalamos no maxi, imos voando polo ar. Cantando a canción que me ensinas a cantar. Se perdemos los retros, oímos los...